Elis, nacín en Cuba, unha isla do Caribe moi bonita. Levo aquí en Galicia, en Coruña, máis ou menos 17 anos, moitísimos anos xa. Pero eu séntome cubana, pero tamén moi galega. A Coruña é certo que é unha cidade moi aberta, moi cosmopolita, na que de verdade ninguén é forasteiro. Eu estudei en Cuba a carreira de dirección coral. Un terremoto. Un terremoto total. Cubana 100%. Moito nervio, mais é distinto o gallego. Agora mesmo estamos nun proxecto moi bonito, porque canto con unha agrupación que se chama A Nova Trova. Mesturamos un poquinho a canción galega coa canción, pois tradicional, os boleros que son tan bonitos, as cancións populares, etc. Ten un concepto da música fenomenal, pero sobre todo ten unha cousa que é moi importante, que é unha gran muller. Eso é Elis, unha gran muller. Liz, mira, son o carteiro de Como Galegos. Podes baixar un momentiño, por favor? Como galegos? Agora mesmo baixo. Liz, mira, son o carteiro de Como Galegos. Podes baixar un momentiño, por favor? Como galegos? Agora mesmo baixo. Liz, que alegría, que levo buscándote moitísimo tempo. Dixéronme que levas 17 anos na Coruña. 17 anos. 17. Que barbaridade, pero ti vas xogar con moitísima vantaxe. Isto. Eu sei que és unha persoa a que lle gustan moitos retos. Sí. Iso é verdade. Pois eu teño aquí un para ti que seguro que ademais vas facer perfectamente. Eu quero que collas este sobre porque dentro hai unha tablet onde están todas as instruccións para que xogues connosco en Como Galegos. Comeza a partida. A vexo que ten moitas probabilidades de gañar, porque a vexo pois moi galega. Eu creo que non é casi, é que ademais vive o galego. Eu non coñezo os outros participantes e ao mellor salle unha competencia extraordinariamente dura, pero a verdade é que eu penso que pola súa adaptación ao medio, que diríamos, é o gañador, pero antes de empezar o programa. A ver que vai a cousa, Catro bellos mariñeiros, todos metidos nun bote. Boga, mariñeiro, imos pa Ribeiro, xa se ve San Roque. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la lelo, ai la la la. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la la lelo, ai la la la. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la la lelo, ai la la la. Os mariñeiros traballan, os mariñeiros traballan. De noite ca luz da lúa, dá gusto velo chegare. Pola mañá cedo, cheirando frescura. Dá gusto velos chegare pola mañá cedo, cheirando a frescura. Ai la lelo, ai la la lelo, ai la lelo, ai la la la.
ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la la. Ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la. Moi ben, Bacari. Chegou! Ostras, confundíme nunha parte. Para cantar coa Panorama, Jessica aínda non está, pero ese ritmo ben merece estrear o seu marcador cunha chapa. 2 para o mariñeiro do río Arnolla. Elis colócase a cabeza con 3 chapas de Como Galegos. Pois a verdade é que non teño moito tempo na miña vida, estou un pouco a tope, porque teño un fillo pequeñito, de 3 anos, pero bueno, sempre se saca un poquinho de tempo, porque meu marido apóiame moitísimo no meu traballo. Eu sempre soñei desde pequena casarme, así de blanco, con un vestido como de princesas, ese tipo de cousas e tal. Aparte, eu son moi católica, moi cristiana, creo en Deus, é un sacramento que para mí é sagrado. O meu sogro, que tamén é o meu segundo papá, porque o meu morreu xa hai bastantes anos en Cuba, cando eu era pequena. Aquí temos a Gabriel, que é moi espabilado. O meu fillo ten esa alma doble, a cubana e a galega. A cubana porque ten un salero que ti xa verás, eh? Ata ten ese acento así galego cando fala. Sí. A ver, home, anda ya, me dice. En canto aterricé na Coruna, dice, Deus meu, que terra máis bonita, encántame. E recórdame moitísimo ese malecón, esas playas da Habana. Miña faceta profesional e a miña experiencia profesional tiven aquí na Coruña, en Galicia, e isto foi un dos primeiros sitios onde viña a cantar. Esa dona é formidable, é maravillosa, tengo moitos recordos daquela época. Pois uns 15, 16 anos, máis ou menos. Creo que casi cando chegaches, bueno, sí, recén chegada aquí. Pois era estupenda, maravillosa, quizás un poquinho máis tímida, a lo mellor por entrar nesta terra galega, pero creo que se adaptou aquí perfectísimamente. Tamén intentamos facerlle un pouquiño a vida, o sea, que se sentira a gusto, non? Sí. Creo que lle gusta todo, o peixe gustalle todo, debo dente. Sí. Olga, as zamburiñas. Gustalle as zamburiñas, gustalle, creo que lle gusta todo, o peixe gustalle todo, o peixe gustalle todo. Os nosos aspirantes a guirigalegos teñen algo máis en común, e é que os 3 din que son de moi bo dente. Pois están de sorte, porque a segunda proba do noso programa ten moitísimo que ver coa gastronomía galega. Cal deles fará o mellor prato? Eu estou facendo vieiras con bacon. As vieiras son un prato moi galego, moi tradicional. É un prato moi sinxelo. Ten sol, vieiras, bacon, sal e a salsiña que é mermelada de albaricoque. Queda moi ben coa salado ou afumado do bacon e o salado das vieiras, un pouco de doce. Bueno, ahora vamos a intentar faer a miña primeira empanada galega. Temos a bola de masa aquí posta, o que me ensinaron, non? Botarlle un pouco de farinha e estirar a masa. A mí me encantan as empanadas, sobre todo a empanada de carne, a empanada de chamurriñas, todo que teña pulpo a mí me encanta, non? Por lo tanto, a miña empanada favorita pode ser a empanada de pulpo. Pois imos facer unha tarta de piña, moi faciliña, fresquiña, rica. Unha amiga miña, hola Pili, pedinlle a receita, deuma e aquí estamos. Gústame todo o marisco, as navallas sobre todo.
o bacon crujiente coa vieira suave e blanda acompaña moi ben. E a salsiña, mermelada de albaricoque, leva carne, cebola. Pues ahora mismo necesitaría ayuda de ellos para que me ayudara a pechar a empanada. Las partes por todas. Y luego ya es solamente coger y echar la tapa, cerrarla y ya está. As piñas do meu país son enormes. Doces, moi doces. Collemos un pouquiño de zumo e botamos. Pois imos añadir a gelatina de limón. Pero todavía pode calentar un poquinho máis, sin chegar a hervir, Primeiro vai a nata. Biscoitos de soletín. Biscoito. Pois collemos a mestura e imos botando. Isto é o meu prato galego con toque americano. Bo proveito. Pues aquí tenemos a empanada. Mira, está perfecta, creo, Bo proveito a todo el mundo. Este é o resultado. ¡Chachán! Tarta de piña que ten un toque galego e outro toque cubano. Bo proveito. A receita da súa amiga Pili bordouna, pero moi galego non parecía ese prato. Ver a un gambiano facendo unha empanada galega non ten precio, pero sí dúas chapas que suben ao seu marcador. E para a cociñeira de Como Galegos, marchando a máxima puntuación. Dice medio galega e medio cubana. Eu son media galega e media leonesa. Entonces convertimos algo as dúas. E agora é a miña amiga e miña directora. Ai, é moita muller finita, Bueno, é unha amiga encantadora, amiga de toda a familia nosa, dende hai moitísimos anos. Moito. E claro, pois hai que visitar os amigos de Candembesa, que sí? Vamos a darlle o aprobado. Vamos a darlle o suspenso, non? Pois debo decir que é unha cociñeira fantástica. A salud de todos. E despois me das a receta. Vale. Ben. A mí gusta buenísima. Está boa, fini. Coñeciña a través duns amigos. O día do seu cumple. Exactamente, o día do meu cumpleanos. E este debo dicir que é o meu mellor traballo, sí. Gabriel é o mellor traballo. Polo momento. Ai, mira que está aí, papi, mira. Gabi. Gabi, que? É un rapaz moi listo, moi pillo, moi bo. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Cantando, cantando, bailando, bailando. A ver, canta como maestra, que te la sabes. Cantando, cantando, bailando, bailando, hasta que la música deje de sonar. Cantando, cantando, bailando, bailando, hasta que la música deje de sonar. ¡Bien! ¡Bravo! ¿Aplausos? ¿Aplausos? Está saludando, está saludando. ¿Cómo se saluda, hijo? Así. ¡Ay, qué bien! A pandereta é un instrumento con identidade propia na nosa terra. Saberías tocar, por exemplo, a muñeira de Chantada? A muñeira de Chantada? Yo tengo que coger con otra mano, No, con esta. ¡Horrible! A muñeira de Chantada é a de... Perdón, por favor, toco moi mal a pandereta. Pero a de Chantada subimos unha chapa ao marcador de Lis. Buño é terra de oleiros e Chicago dende hoxe tamén.
e 3 chapas como 3 queixos de bola para o experto na materia, Bacari. Hola, mami. ¿Qué tal? Yo bien, ¿y tú, mi amorcito, cómo te encuentras? Bien, mamá, bien. Bien, por aquí andamos. ¿Y mi nieto? Bien, como siempre, está grandísimo. Ay, qué rico, ¿y cómo, qué contento o qué? Sí, contento. Ay, qué rico. ¿Y Javi? Javi, bien. Me alegro, mi amor. Oye, ¿y qué? ¿Cómo te van las cosas? Bien, mami, bien, estoy trabajando. Estamos grabando ahora el disco de una agrupación nueva que tenemos. ¿Me mandas? Sí, en cuanto tenga el disco grabado ya te lo mando, tú no te preocupes. Bueno. ¿Y mis hermanos qué tal están? Tu hermano bien, tu hermana igual, ya está muy recuperada, Sí. muy perfecta. Ya comienza la escuela para terminar el 12. Ah, qué bien, mami, qué bien, que lo termine, mami, que siga estudiando y que acabe, ¿vale? Hay que labrar el futuro como lo hiciste tú conmigo, así que... Ah, mira, que con el 2 central de un piano roto sacaste 100. Hay que ver. Eso, tú también. Sí. Tú también. Bueno, tú también me apoyaste muchísimo, porque sin tener nada me compraste un piano y no teníamos para nada, pero el piano me lo compraste igual, para que yo pudiera estudiar. Sí, así mismo. Hay que luchar, la vida es de lucha y hay que luchar. Sí, y mami, el llanto es para el día que no se puede más. Y Claro. se lloran 2 minutos y se sigue. Exactamente, mami, se lloran 2 minutos y se sigue, sí. Y se sigue también. Ahí no se puede estar ahí como una mosca en un rincón, de eso nada. Bueno, mami, a ver si... Sí. Un beso, mami. Gracias a todos. Besos a todos. Chao, mi vida, chao. Estamos nun estudo para rematar xa o que son os últimos detalles do disco. Estou rodeado dos meus compañeiros do grupo, da Nova Trova. Este disco é un pouco fruto o sono realizado do que eu quería dende pequena, que era cantar, e o fruto que a miña nai tamén cosechou desde pequena para que eu pudiera cumplir o meu sono. Voulles presentar a miña outra familia, que é a coral da Sagrada Familia, a coral polifónica da Sagrada Familia. O meu sogro canta de tenor. Onde está mi sogro? Como cantante é bastante boa e como non é bastante ben, que vou dicir dela. Eu fun a buscar a casa para ir a casar, o sea que non hai problema ningún. Non hai problema ningún, de razas ni Que o día da nosa boda. Papá, que chegamos tarde, o cura non nos casa. Date tranquila, muller, pareces unha casadeira, esa está loca por casarse. Tes tranquila, quédate tranquila. Está ben, está ben. Galicia para mí é a miña familia, son os meus amigos, é o meu fillo, que para mí é a cosa máis grande do mundo. Creo que esa felicidade non a podría encontrar en ningún outro sitio. Se mira en el cristal que la rodea. Ben, pois chegou o momento de que por fin, bueno, ímos a ensayar un poquiño a canción que tanto nos gusta, esa que estamos preparando no CD, no disco da Nova Trova, Galicia, terra nosa. Galicia, terra querida. É un orgullo para mí, despois de tantos anos, poder decir, bueno, podo falar en galego, podo escribir en galego e podo adaptarme perfectamente á idiosincrasia, a cultura do galego, que ademais me encanta.
sabedes moitas palabras galegas, pero queríamos saber que é ter morriña para nós, para os galegos. Morriña. Termoriña. Morriña. Moriña. Morriña, doble R. Que ter morriña. Ti non o sabes como cubana, pero eu sí. Ai, eu Estar fora da terra. Sí, claro. E añoras a terra. Mira que hai pouco alguén moriso. Ter morriña e botar de menos a tua terra. A terra galega. É como ter nostalgia, non? Botar de menos a familia, a xente, a túa terra. Riña. Morriña é normalmente o que temos nos estranxeiros a nosa familia, a noso país. Eu teño morriña de Galicia. Cando eu viaxo ou non estou aquí, teño morriña de Galicia. De Chicago, non tanto. Coñeces o himno de Galicia? Poderíasme cantar unhas estrofas? O himno de... Non. Como non, sí. Non. Da España, sí. No himno de Galicia. Axudas. Sí. Pois o que é o himno galego coñezcola, sei que é a anduriña, non? Como é a... Que dignos rumorosos. Ah, sí, pero no, a letra no. Era una niña. ¿Ves? Es esa. Me suena. Anduriña, Eso es. No. Oh, rayo transparente. Do plácido luar. Efectivamente, soname coñezco, pero a letra a verdade é que de momento non a sei cantar. Hogar de Breogán, de Breogán. Bien. A ver. Sabemos que vos gusta a gastronomía galega, pero sabedes que é unha androlla? Unha androlla? Que é iso? Que é iso? Un marisco? Unha androlla. Efectivamente, gustanos moito a gastronomía galega, pero claro, eu neste caso a androlla non a coñezco, creo que non. É que non teño nin idea que cosa é unha androlla, eso. Como é? Como dis? Pois debe ser un peixe, pero non sei, en este momento non teño nin idea. Androlla. Androlla. É de río? Ui, que mal rollo. Quizáis teríamos que ir máis á parte central do corpo, así, non? No. Ah, xa sei que é unha androlla, Dios! Isto é unha androlla. Pero si é un chourizo de toda a vida. Non? Non como desto. Isto parece como un chourizo, pero en plan grande, gigante. Plan animal. Había do vas con eso, compañeiro. Xa ten boa pinta Isto é o que o café é o que te machaca a ti. Eu penso que pode ser típico de Ourense. Pode ser de Ourense? Ourense pode ser, non? De que, de Ourense? Churucho que non teño comido muchas androllas, bueno. De Allariz. No, de Allariz no. Actualizamos marcadores. The winner is... Ou sexa, o gañador é... Bacari Anduriña Keita.